envenenadas que deixan para o futuro deste país, terra queimada. Despois do varapau judicial do Tribunal Superior de Justicia de Galicia ao concurso eólico do Partido Popular, despois da sentencia do Tribunal Supremo pola suspensión do concurso eólico do bipartito, o Tribunal Supremo anula a prórroga de 144 rutas concedidas de transporte público por estrada. Pola incompatibilidade desta resolución co Regulamento Comunitario 1370/2007. A lei galega era anterior á restricción da Unión Europea, pero a resolución da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras na altura encabezada por Agustín Hernández era posterior. Cambio, hoxe o señor Feijó, rizando o rizo, botou a culpa ao goberno bipartito de que o Tribunal Supremo anulase a prórroga das concesións de transporte público por estrada dunha lei asinada por él mesmo. Isto sí que rizar o rizo. Aludiu a lei 5/2009, asinada por él, cando que se anula é a resolución de 26 de febreiro de 2010 pola que se aproba o plan de modernización das concesións de transporte público regular, onde a Xunta ampliou as concesións ás empresas de autobuses de xeito incondicional e por 10 anos máis a todas as concesións en vigor, con independencia do seu período inicial, do período xa transcurrido e de calqueira outra circunstancia. Unha chapuza que agora imos a pagar. O Supremo conclui que a Xunta actuou dun xeito contrario a dereito e, polo tanto, anula ditas prórrogas. É dicir, nos derradeiros momentos dun goberno esgotado é unha hipoteca máis que deixan para o futuro do noso país, sumada a moitas outras hipotecas. Abre unha situación de incertidume no sector e aínda non temos resposta de como se vai a actuar frente a esta sentencia. O fallo do Tribunal Supremo ameaza 144 rutas e 129 concesións. Nos preguntamos, cales son as medidas que vai a tomar o Goberno da Xunta de Galicia despois deste novo varapau xurídico ao seu Goberno? Cales son os resultados das xuntanzas mantidas co sector? E vai aproveitar este novo contexto para empregalo como oportunidade para reestruturar en profundidade o obsoleto mapa de liñas de autobús galegas? Moitas grazas.